En materia de mobilidade, as socialistas amósanse contundentes. O executivo de Gonzalo Pérez Jácome suspende mentres deixa a cidade inmersa nun caos que vai en aumento. Cremos que persoas que dedicaron a súa vida, case 40 anos, ao servizo público, e que é un servizo que, a pesar de ser prestado por unha empresa privada e concesionaria deste Concello, o Concello ten responsabilidades sobre el, deben ter unha solución acorde cos seus dereitos laborais, ao igual que calquera traballador ou traballadora de calquer sector. Solicitan con outra moción a recuperación e rehabilitación da Alameda como espazo de uso público para todas as ourensáns e ourensás. A Alameda segre degradada e segue sen ser un tema que lles interese recuperar. Usan o espazo público da Alameda como arma populista. Unha realidade que todos defendemos que se recupere a Alameda sirve de arma para atacar a veciñanza, para atacar aos placeiros e para atacar aos partidos políticos. A veciñanza perde mentres eles xogan a engañar. Non queren recuperar a Alameda, queren conflicto e, por suposto, non se nos escapa que queren negocio. Tamén instan o executivo de Gonzalo Pérez Jácome a dotar orzamentariamente nos vindeiros presupostos municipais as actuacións necesarias para executar dito proxecto de rehabilitación, garantindo en todo momento os procesos de información, transparencia e participación cidadá no deseño e execución da recuperación da Alameda.